O Goberno de Ourense atópase nunha situación de extrema debilidade. Agora mesmo non era incapaz de ter xuntas de goberno. Nesta situación, recibimos a invitación, como o resto dos grupos políticos, para formar parte desa xunta de goberno municipal. E nós estamos sempre dispostos a sacar adiante proxectos deste Concello e que este Concello non este parado, non este na parálise permanente. Sen embargo, nós non somos os causantes desta situación. O causante desta situación é o Partido Popular. O Partido Popular deixou o microgoberno actual e tense que facer responsable e corresponsable do que está a ocurrir. Nós non formamos parte deste goberno e lexítimamente tiñamos que estar gobernando. Pero non somos nós os que temos que dar resposta a un problema causado polo Partido Popular. A proposta de Jácome e o resto dos grupos do Concello para que nos integremos na Xunta de Goberno local porque están baixo mínimos é ni máis ni menos que unha proposta en toda a regla de goberno de concentración. Isto revela dúas cuestións. Por unha parte, que estamos sin goberno e por outra parte que é materialmente imposible gobernar con 3 concelleiros a terceira cidade do país. Desde o BNG reiteramos a proposta que levamos defendendo desde hai moitos meses. De feito, nos levamos unha iniciativa ao pleno na que pedíamos a dimisión do alcalde. Jácome ten que dimitir, ten que propiciar a elección dun novo alcalde, dun novo goberno que saque Ourense da situación de caos e de parálise na que está sumido. E o maior favor que lle pode facer neste momento a Ourense e a cidadanía ourense é dimitir para que haxa un novo goberno. Calquera outra proposta de aferrarse con uñas e dentes á cadeira da alcaldía é prolongar esta situación de agonía do Concello, máxime nunha situación dramática como estamos a vivir, como están a vivir os milleiros de veciñas e veciños de Ourense, os milleiros e milleiros de conveciños nosos. Esta mañá percibimos un novo episodio desta situación de ingobernabilidade que vive a cidade cando o alcalde nos chama para decirnos que formemos parte da Xunta de Goberno. Este grupo lle di que porque non conta cos compañeiros de Democracia Orensana que unha decisión judicial lles incorporou a ese grupo de novo. E o alcalde di que a esos compañeiros non lle vai a trasladar absolutamente nada, que pide que os compañeiros do resto dos grupos políticos lle axuden a quitar adiante a Xunta de Goberno. E nos preguntámonos como podemos ir a votar a favor de proxectos dos que descoñecemos a súa orixe. Como podemos falar ou opinar sobre cuestións das que non nos diva a coñecer absolutamente nada. Por lo tanto, temos que decir non. E ademais de decirlle que non, temos que pedirlle que se non é capaz, como xa sabemos, de quitar adiante a cidade, que decida dimitir de unha vez, que non nos deixe que a cidade agonice máis.